Ola, boa tarde. Veciños do Ensanche Compostelán inician o ano cunha campaña de recollida de sinaturas para reclamar solucións aos problemas que, segundo eles, están degradando a vida nesta zona. Entre outros motivos, sinalan a presenza de pisos onde se vende droga como motivo do aumento dos roubos e peches de negocios e os locais nocturnos como fonte de ruídos e pelexas. Solicitan un cumprimento estricto das ordenanzas municipais. Aumentaron casi un 50% as leas e as lesións alrededor de 12 negocios de ocio nocturno en plena rúa, que os atracos aos comercios van en aumento, aumentaron casi un 25% os atracos, creemos que relacionado cos drogodependentes, sobre todo nas zonas máis comerciais do barrio, non? Os donos e traballadores dun restaurante da Coruña xantaban ao fondo do comedor, coa reixa medio baixar e a chave na caixa rexistradora. Non lle resultou demasiado difícil a un ladrón levar os cartos. As cámaras de seguridade gravaron o furto e co home a cara descuberta. Uns días máis tarde volveuno intentar, pero desta volta pillaron na hallada. A xerente do restaurante contou o episodio en redes sociais e pronto se fixo viral. Para que la gente le conozca, que no le pase lo mismo, porque me dijo la policía que cuando lo cogieron, que también había robado en más sitios de la zona, en más locales. Por ejemplo, aquí atrás robaron, entró en una tienda y robó unos quesos, en plan, que ya era sí, básicamente un viejo conocido. Levantar a paletilla. Seguro que non esperaban oír este concepto non informativo, pero hai que recoñecer que é algo moi galego. Hoxe no Galicia Noticias falaremos desta práctica da medicina popular da man dunha antropóloga experta no estudo desta doenza da que tanto escuitamos falar, aínda que sexa en sentido figurado. Pero despois, a forma de levantalo sí que hai métodos moi diversos. Os máis habituais son provocar un chasquido na espalda, un estralo, como cando vas a un fixo, a un osteópata, e che manipula a espalda e che fai estralar. Esa é a parte, digamos, terapéutica. Despois ten unha parte simbólica, que é que a persoa se aparta un pouco e empeza a murmurar palabras segredas. Seguimos pendentes da protesta que a xente do agro en Ourense mantén contra o acordo da Unión Europea con Mercosur. Desde onte ás 6 da mañá teñen cortada a autovía A52 no quilómetro 188 á altura do concello de Trasmiras. Ata canto teñen previsto manter esta protesta, Demetrio? Contanos. Pois de momento non hai aínda unha data ou un momento no que teñan previsto abandonar este posto. Continúan aquí cortando a circulación nesta A52, agora a altura de Trasmiras, xa ven vostedes agora mesmo. Levan toda a madrugada, levan toda a mañá de hoxe, e a idea é continuar. José María Parente, moi boas días. Boas tardes. Boas tardes. A idea é continuar a resistir o indecible, porque isto, a verdade, que é unha vergonza que están facendo con nós. Vos estades reivindicades que este acordo, o último que se vai a asinar nos próximos días con Mercosur, para vos, é, digamos, esa machada final. É a estocada final, porque, bueno, moita xente nova meteuse sin saber, bueno, que iba a acontecer. Créditos, hai que pagar moitas cousas, tractores, non chega porque esa competencia desleal que imos sufrir non vai dar para soster a economía desta xentiña toda. Que o que esperades agora mesmo? Esperemos que o goberno rectifique, pero xa. Non sei se vai ser posible, imos aportar entre todos os agricultores aí que da Limia, gandeiros, esperamos que bueno, por o grao da area, para co goberno, xa que dicen que xa é sin nivel o que chegamos, que rectifique e que nos boten a mão. Mata o rural, pero por completo. Vale, José María Parente, moitas gracias por atendernos. Aguantamos aquí, de momento, seguiremos. Seguimos e seguiremos. Vou pedir unha reivindicación. Que veña a xente a apoiarnos, porque sen a xente do rural e sen os agricultores e gandeiros, a nosa Galiza non funciona. Moitas gracias, José María Parente. Xa escoitaban vostedes, van continuar de momento, e esa é a previsión ao longo de toda esta xornada, e de momento, se non hai cambios de última hora, van continuar na próxima madrugada, nos próximos días, moi pendentes de como vai evolucionar esta protesta de gandeiros e agricultores aquí, como decíamos, na 52, que manteñen cortado o tráfico á altura no concello de Trasmiras.
Nós aquí estamos reivindicando o noso, pero estamos reivindicando o voso, de todo consumidor que está fora, porque o consumidor de fora o que vai a comer é produtos sin ningún tipo de calidade. Isto non nos afecta a nós solos, afecta-nos a todo o mundo, basicamente. Comer da carne, comemos todos. Temos que elegir se queremos a carne de nosa, a de Europa, de Galicia, ou queremos a que veña de fora. A Asociación de Veciños Reigámedo en Sanche Compostelán inicia unha recollida de sinaturas para pedir o peche de locais de ocio nocturno os que responsabiliza da degradación do barrio. Tamén reclama o control do tráfico de drogas en parques e en pisos da cidade. A Asociación Reigámedo en Sanche de Santiago empeza o ano cunha recollida de sinaturas. O colectivo veciñal considera que o barrio está a degradarse por culpa dos locais de ocio nocturno e pretende facer visible o problema. A primeira reclamación é o peche definitivo de 2 locais. Peche xa definitivo dos 2 afters, donde na última redada do mes de novembro puxo en evidencia a cantidad de armas blancas que se requisaron, a cantidad de dosis de drogas que se requisaron, e que non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira que se fan este tipo de redadas. Pero non son os únicos lugares que queren pechar. Que o peche xa definitivo de 2 narcopisos que traballan con sorprendente impunidade, ou sospeitosa impunidade, como é o narcopiso do número 5 de Santiago de Chile e o narcopiso do número 6 de Alfredo Brañas. A parte de outras zonas onde nos parques infantís, nas lavanderías, nas portas dos garaxes, o que temos observado. Esta semana teñen previsto empezar a repartir os cartéis polos portais do ensanche. Tamén se recollen sinaturas en liña a través do código QR impreso. E danse 6 meses de prazo para entregarllas ao Concello, a quen lle piden o control rigoroso das licencias, sonómetros e capacidades de todos os locais nocturnos. Consideran que o último informe de criminalidade do Ministerio do Interior dalles a razón. O informe di que aumentaron casi un 50% as leas e as lesións alrededor de 12 negocios de ocio nocturno en plena rúa, que os atracos aos comercios van en aumento, aumentaron casi un 25% os atracos, creemos que relacionado cos drogodependentes, sobre todo nas zonas máis comerciais do barrio, non? Para o próximo mes de febreiro van organizar unha conferencia a cargo dun voceiro da Fundación Galega contra o Narcotráfico no Centro Sociocultural do Ensanche. Nas últimas horas, as redes sociais fixeron viral o roubo que sufriu hai unhas semanas un restaurante de comida asiática da Coruña. As imaxes dunha das cámaras de vixilancia do local mostran o sinxelo que lle resultou ao delincuente facerse cos cartos da caixa. O curioso é que apenas 10 días despois volveu para intentar repetir a xogada. Sucedeu xusto ao finalizar unha das quendas, mentres os empregados do restaurante comían ao fondo do local. O ladrón atopou o enreixado a medio subir, a porta aberta e a recepción desatendida. Tardou 20 segundos en decatarse de que tamén tiña acceso libre á caixa rexistradora e 10 segundos máis en marcharse en excesiva presa con parte dos ingresos da xornada. El chico entró, vio que estábamos comiendo. Teníamos la llave puesta en la caja porque no nos esperábamos que pasase estas cosas y cogió el dinero que había. Nos dejaron billetes de 5 y de 10 para el cambio, pero se llevaron todos los billetes grandes de 20, de 50, lo que había en la caja. Unha semana e media despois, o ladrón volveu ao mesmo escenario, pero as circunstancias xa eran outras porque o restaurante reforzara a seguridade. Un traballador sorprendeuno cunha das tablets dos pedidos na man. Desta volta quedou sen botín. Xiao decidiu contar a experiencia nas redes sociais para que ninguén peque, como fixo ela, de exceso de confianza. Para que también la gente no se le ocurra cómo hacer eso, que es dejar la caja abierta, la puerta de par en par, para que la gente le conozca, que no le pase lo mismo, porque me dijo la policía que cuando lo cogieron, que también había robado en más sitios de la zona. Roubos de pouca contía que, non obstante, causan inseguridade no comercio. Non moi lonxe dali, en Culleredo, veciños de múltiples parroquias piden unha solución ás verteduras de augas residuais no río Valiñas. Sinalan que se trata dun fenómeno recurrente durante os últimos 5 anos, xa que os sumidoiros próximos ao torrente desbórdanse cada vez que chove con forza. Este sumidoiro converteuse nunha verdadeira dor de cabeza para a veciñanza de varios núcleos do concello de Culleredo. Situado a carón do río Valiñas, ao seu paso pola parroquia de Sésamo, adoita desbordarse nos días de moita choiva cando o caudal do río incrementa e bloquea parte da rede de augas fecais.
En consecuencia, os residuos brotan á superficie e esvaran polas estradas próximas para verterse de volta no río, na maioría dos casos. Desbordarse o río, entran as aguas de río dentro da tubería de fecales, fan un tapón co que fai que un pouco aguas arriba, na primeira alcantarilla que hai, pois que saian as aguas fecales, vayan pola carretera e desa carretera acaben no río. Esta circunstancia causa descontento entre os veciños de Sésamo, que frecuentemente teñen que camiñar entre os residuos e soportar o cheiro. Con todo, o problema non se limita á parroquia, senón que tamén afecta a outros núcleos próximos, como Rumbo ou Ledoño. Ademais, o refugallo arrastrado pola corrente vai parar á ría do Burgo, botando por terra, segundo a veciñanza, o traballo de saneamento que se fixo sobre o enclave durante os últimos anos. Afecta pois a xente que pasa todos os días, persoas maiores que pasan a andar, bueno, ahora mismo pois supoño que xa empezarían os chavales, pero bueno, vai moita xente en bicicleta andando, estás pisando esas aguas fecales, contaminación que pasa por diante das fincas dos veciños, contaminación pois de cara aos pescadores que queiran pescar algo aí, que bueno, que supoño que non pescarán nada, visto o panorama, e despois pois de cara pois á ría do Burgo. Arestora, dende Sésamo, presentaron múltiples instancias dando parte da situación ás institucións responsables do sistema de sumidoiros. Con todo, non agardan que a solución chegue pronto, pois son moitos os organismos que teñen que acadar unha resolución común. En Ferrol, o muro que separa o centro urbano do arsenal militar ten os días contados. A súa desaparición vai mudar por completo a fachada marítima da cidade, un cambio que non deixa indiferente a ninguén. Un muro que impide a vista natural á ría e que separa o centro da cidade de Ferrol do solo militar do arsenal e que agora ten os días contados. Non hai muros en ningún lado ya, no. Pero por el otro lado es parte de Ferrol, de la historia de Ferrol e non sei. Sempre son mellores as pontes cos muros. Os muros parece que separan, as pontes unen, verdad? Entonces, bueno, paseando por ali por o paseo marítimo, bueno, vai carril bici, eu penso que vai quedar bonito. A derruba da muralla suporá a transformación da fachada marítima da cidade desde o barrio histórico de Ferrol Vello ata Caranza. Supoño que Bazán e todo eso, supoño que se verá moito mellor. Mas as barcos e todo eso, cambia de vista, así como non se ve nada. E quizás seguramente po turismo, que non sei, sempre o mar sempre chama máis. Un enreixado a diferentes alturas virá a substituir a muralla que en todo caso respectará o muro orixinal do século XVIII. Do final parecía que non se iba a facer nunca, entón, bueno, pues estamos satisfeitos. A paisaxe vai ser, dende logo, moito máis bonita. Hombre, digamos, unha mellor vista ao mar e iso, e máis a lo que é el arsenal e todo eso. Se vai poder ver o arsenal, que, bueno, o mar non sei se verá moito, pero desde logo creo que é unha paisaxe que merece a pena e que é moi singular e que vai quedar ben, espero. Coa desaparición do muro, Ferrol recupera a mirada cara á ría. 11 de xaneiro, aparte de retirar os adornos, tamén toca retirar os gastos superfluos, porque este mes notase ben no peto. Reducir o ocio en compras tamén innecesarias son as medidas máis habituais para intentar aforrar. Os expertos recomendan, ademais, planificar os gastos e evitar acudir a créditos. Chega xaneiro e tras os gastos habituais das festas, a carteira queda a tremer. Se gasta mucho. En todo, en comida, en regalos, en todo. Segundo a OCU, de media gastamos durante este Nadal preto de 800 euros. Te sobresalgas de los gastos y entonces después no llegas al mes que viene. Para facerlle fronte a xaneiro, compre axusta os gastos. Intentar recortar un pouco daqui e dalá. De planificar os menús e de cousas que habitualmente non faz, pois tratas de organizar un pouco mellor, sí. Faz máis un cocido, unha cousa así máis... Porque eu fago matanza, entonces teño para ir metendo algo ao bolsillo sin gastalo. Aproveitar o que temos na casa ou comparar prezos axuda a forrar na cesta da compra, aínda que onde máis recurtamos, Pois en ocio, sobre todo. Creo que é a principal cousa na que se aforra durante o mes de xaneiro. Por supuesto, se pasea más, eso es verdad. En las compras no necesarias es donde uno normalmente ahorra más. Ropa, que no es necesario comprar ropa todo el tiempo, que las rebajas hacen que tú gastes más.
Por iso os expertos insisten en que é importante planificar os gastos. Planificar aquilo que necesitamos, verdadeiramente que necesitamos, comparar precios e comprar con moderación. Evitar acudir a créditos rápidos ou créditos espontáneos porque son malos conselleiros. E poden facer que a costa se alongue máis aló de xaneiro. Si, faise máis presuposto, planificar un poquinho máis para poder aforrar o máximo posible. Planificación que algúns aproveitan para dar de baixa servizos que non usan. Sí, algunha das plataformas que moitas veces estamos suscritos e realmente non fas uso dela. Ou algunha cosa destas que te das conta de que non usas, pois limpiala e ano novo, vida nova. Medidas para que se faga un pouco menos costa arriba este mes de xaneiro. Un violonchelo feito o 100% con madeiras galegas. Construíuno o luthier Adrián Martínez Pereiro como parte do proxecto Un chelo, 4 historias. O obxectivo é buscar alternativas autóctonas ás madeiras foráneas empregadas habitualmente nos instrumentos de música antiga. Detrás de cada madeira hai ademais varias historias persoais do vínculo co medio rural. O chelista Saúl Nogareda afina o chelo galego, un prototipo construído con madeiras do país polo luthier Adrián Martínez, a partir dun orixinal italiano de comezos do século XVIII. Este chelo, todas as madeiras que ten son de orixe, o sea, están plantadas en Galicia, non? Ten unha tapa de ciprés, que se trouxe da provincia da Coruña, isto é madeira de ciruelo, que se trouxe da provincia de Lugo, o mango é de cerdeira, que se trouxe da provincia de Pontevedra, os aros son de castiñeiro, que é de Lugo, do Courel, e o fondo é de chopo tamén de Lugo, de Becerreá. E logo hai unha madeira interna que non se ve, que é pino de Oregón, plantado aquí en Galicia. Na construción de instrumentos de corda frotada empréganse tradicionalmente especies como o abeto ou o ébano, pero a dificultade de garantir a suministración de madeiras de primeira calidade obriga a buscar alternativas. Con ese obxectivo naceu este proxecto de investigación, avaliar en que medida se poden empregar madeiras autóctonas na construcción de instrumentos de música antiga. E pois aí xa empeza a haber problemas de calidades de abetos, de primeiras, de arce tamén, e o ébano especialmente, non? É unha madeira pois moi particular, con unha densidade moi alta, africana. Pensei en un pouco o que están pensando outros luthiers tamén, non? De decir, vai haber un momento, vai chegar un momento en que vai a ser complicadísimo atopar unha madeira de calidade e pois hai que de alguna forma buscar unha solución. A idea é que de algún xeito cerca dun 30 ou un 40% da materia prima local pode ser utilizada nun futuro, non? Si que é certo que a tapa seguimos tendo en conta que un pouco a raíña é o abeto nese sentido. O luthier Adrián Martínez seleccionou as madeiras polas súas propiedades acústicas, pero detrás delas están tamén os territorios e as historias das persoas que os habitan. Por exemplo, pois, aquí temos madeiras como o pino de Oregón, que é o único que non se ve, que é plantado en Galicia, que pois, pertencía a un escultor, que un escultor que quere ter un proxecto que iba a Matos, pois fai escultura en motosserra, non? O castiñeiro é dunha casa que teña máis de 100 anos do Courel, era o chan dunha casa, e, pois, por exemplo, tamén a cerdeira era unha peza para un escultor, tamén. E o teixo, pois, ten a historia de Casallo, do reducto máis importante de teixos, un dos máis importantes de Europa. O proxecto Un chelo, 4 historias financiouse a través da bolsa Ensaia, sustentada polas achegas anónimas de 200 persoas doadoras. Cóntano cun documental e con concertos didácticos por toda Galicia. Pois xa son máis de 870.000 persoas vacinadas contra a gripe en Galicia, que baixa en intensidade e segue unha tendencia decrecente. Pero non se pode baixar a garda e que no desexe aínda pode vacinarse, Andrea. Sí,
sí, efectivamente, aínda segue sendo posible vacinarse contra este virus, o temos que pedir cita na enfermaría do noso centro de saúde. Galicia segue mellorando cifras de vacinación en canto ao ano pasado. Imos rematar esta semana con máis de 877.000 persoas vacinadas, destacando especialmente persoal sanitario, mulleres embarazadas e maiores de 65 e de 80 anos. Pero Sanidade segue chamando a cautela, sobre todo despois das festas do Nadal e tras rexistrarse un aumento nas vendas de test e de antigripais nas farmacias. Aínda así, descartan por completo un novo pico desta enfermidade. Grazas, Andrea. Este martes preséntase no Museo do Pobo Galego o libro Levantar a paletilla caída, escrito pola antropóloga e fisioterapeuta Lidia Mariño Ventoso. A autora, neta e bisneta de levantadores de paletilla, explica o procedemento desta práctica de medicina popular e tamén como se diagnostica esta doenza da que tanto escoitamos falar, aínda que sexa en sentido figurado. Que é a paletilla? Esquézase das escápulas, porque para Lidia Mariño, antropóloga e fisioterapeuta, a paletilla ten un componente físico e outro espiritual. O principal síntoma, eso sí que é común, de ter a paletilla baixa é que a propia persoa se nota desanimada, decaída, cansa, sen forza. Eso é o síntoma que máis se repite. Pouquiño, non hai demasiada, pero un pouquiño sí, o sea, perfecta non está. Non chega ao punto de decir, cando hai demasiada, que se fora así, era cando a miña avoa decía, tela no chan. Neta e bisneta de levantadores de paletilla descarta que sexa unha doenza imaxinaria e a partir das lembranzas da súa infancia decidiu escribir este libro sobre unha práctica da medicina popular que se transmitía dentro das familias. Teño esa lembranza de cativa de ver a miña avoa diante da cociña de ferro, diante do lume, levantando a paletilla a xente, entón xa aí empezou esa curiosidade infantil, non? A forma de levantalo sí que hai métodos moi diversos. Os máis habituais son provocar un chasquido na espalda, un estralo, como cando vas a un fixo, a un osteópata, e che manipula a espalda e che fai estralar. Esa é a parte, digamos, terapéutica. Despois ten unha parte simbólica, que é que a persoa se aparta un pouco e empeza a murmurar palabras segredas, que aí está a componente simbólica. E incluso, cando é unha paletilla, como que se sole decir, moi forte, que non se dá recuperado e tal, esas palabras recítanse na misa, no momento en que o cura levanta o cálice. Partidaria dunha medicina que teña en conta as emocións, compara as técnicas dos levantadores de paletilla cos métodos da fisioterapia actual. Moi semellante ao que facemos os fisioterapeutas. Despois, o que non facemos é levantar o ánimo a xente, intentámoslo, pero máis ben escoitando as cousas que nos contan que lle pasan. Pero bueno, aquí solucionábase o problema de espalda, de costas, e ao mesmo tempo solucionábase a parte do ánimo. Foron dende a antigüedade un medio de comunicación a longa distancia. Falamos das pombas mensaxeiras que agora se crían para a competición. Uns 120 criadores participan en Santiago nunha mostra organizada pola Federación Española de Colombofilia. Están consideradas as mellores pombas mensaxeiras. 250 exemplares de 120 criadores participan nesta mostra na que se distingue a súa beleza e a súa capacidade de voar. Algúnas poden percorrer ata uns 1000 km de distancia. As máis veloces superan os 100 km por hora. Y han llegado a alcanzar velocidades de 2000 metros por minuto, es decir, 2 kilómetros en un minuto. Estamos hablando de 120 kilómetros hora. Y luego, normalmente en España solemos volar las distancias, la modalidad más grande que tenemos es gran fondo y está alrededor de 700 kilómetros. Pero en concreto, por ejemplo, las palomas gallegas es tradicional que vuelen desde Lloret de Mar, en Cataluña, y estamos hablando de más de 900 kilómetros. En Galicia hai máis de 200 criadores e alrededor da metade adestran as pombas para a competición. Obtuvemos 8 premios nas distintas categorías tamén de exposición e estas as clasificadas van ahora para a Olimpiada que se celebra en Alemania, ahora para primeiros de febreiro. Cando teñen alrededor de 2 meses comezan a adestralas con voos diarios, ceibándoas cada vez un pouco máis lonxe do pombal. Ella simplemente sabe volver a su casa y lo único que hacemos es potenciar la velocidad con que vuelve a su casa. ¿Cómo? Dándole motivos para volver con ganas. O bien porque la motivamos, por decirlo así, con el sexo, o con el apego al palomar, o con el apego a sus crías, a su macho o a su hembra en este caso.
Aliméntanas como se fosen deportistas de alta competición. Las palomas mensajeras son los atletas entre los pájaros. Y como cualquier atleta, tiene necesidades más allá de lo común que se absorbe con la alimentación. Entonces tenemos vitaminas, tenemos minerales, todo balanceado para la paloma mensajera. Nesta época do ano descansan nos pombais. En breve empezarán a preparalas para a temporada de competicións que comeza en marzo e remata en xullo. Rubiáns é a capital mundial da camelia estes días. Aínda están a tempo de visitar esta tarde esta vila do concello de Vilagarcía que acolle a exposición número 14 desta flor de orixe asiática que se cultiva dende hai máis de 2000 anos. Aínda que parece delicada, a camelia florece en inverno soportando temperaturas frías. É, sen dúbida, unha das flores máis galegas, con un recendo moi peculiar e característico que cautiva facilmente. A parte de ser unha mostra de todo o que os veciños poden, xa se ve que hai moitísima variedade, moi ben colocada, con moito gusto, para que non se perda, porque é unha flor moi bonita, que non é típica de aquí, que é de outro país, pero aquí en esta zona dá moita variedade, por exemplo, variedade, utilidade, fanse xabóns, fanse aceites, hai incluso na Marquesa tamén, entonces, pues, visualmente queda ben, pero aparte que non se pode perder, porque é unha cousa feita con agarimo polos veciños,